Ya está aquí, ya llegó. O día da celebración, qué emoción. O día da celebración, qué emoción. Non fai falla que traiades instrumentos, que a nota xa daremos nós, e vos tamén. Preparade o papel, non vos esquezades de agradecerlle ata Papá Noel. Ho, ho, ho! Por tervos regalado unha batería de xoguete, esa que despois rematou no retrete. Xa chegou, xa está aquí. A cita é o 28 de abril, non poderedes dormir. Non, non, non poderedes dormir. A cita o 28 de abril, o 28 de abril. 28 de abril.